Exército. Hola, parroquia. Benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que pensando que estudando unha carreira universitaria iban cobrar máis con do FP. No, para vos vai este programa. E exactamente, amigas e amigos, como estamos, bueno, acabo de presentar o programa, imos falar un poquinho, pois, do que importa a xente outra vez, no outro programa máis, que a loita de clases. Pois as loitas supervivencias, a loita social que temos día a día na nosa sociedade, e para falar de temas tan importantes e tan trascendentais, estou rodeado de da mellor persoas que poden actuar. Estou falando de Lidia Veiga. Que pasa, miña abrazada? Que ben fiado co programa anterior. Nin que o fixéramos entonces. Xubi. Estou de acordo con que dixelles antes, O que? O de esperar facendo unha carreira, bueno, un grao, perdón. Ese xente Un graíño. Que vas ter saída e ao final do FP funcionou. Vou acabar en 4 anos e voume poñer a 2K cada mes. No, foi o fontanero. Tira la mentira. O Desde fontanero. aquí, un saludo para Martín, que foi a resistencia dos que estudiamos bachiller, que lles dicía aos profesores que quero ser carpinteiro, deixádeme tranquilo, que sei que son bo en dibuixo técnico, pero non vou ingeniero, deixádeme, soltádeme o brazo. E agora estáse forrando porque é carpinteiro. Un saludo desde aquí. Un saúdo. Hombre, por favor. Martín é o que ten o chalé ese potente na entrada da Arzúa, non? Podría ser, pero non. Esa camionero, seguro. Está forrado. Está forrado. Pero sí, a verdade é que non digo que este mal estudar unha carreira universitaria, non? No. Mal están as perspectivas que che puxeron pa futuro, que ao final non se cumpriron, como é o que padecemos a xeración millennial, que nos venderon unha forma de vida que nunca tal cousa se viu. Onde está o que nos prometestes? Onde está? Onde está? Estado de benestar. Que estado de benestar? Onde está ese estado? Estudei 4 anos e cobro menos que unha persoa que estudiou unha FP. Que me venderon que no, que iba a ser así. Pois non era verdade. Jódete. É verdade, que injustiza. E destas loitas, destas liortas, imos falar hoxe, porque a mellor a xente está pensando aí, loita de clases, aí, proletariado, tal. Pois a mellor imos falar do que mola máis, non? Se a mellor unha persoa que estuda ciencias, ou unha estuda letras, os que están en A, os que están en B. Siempre os de B, evidentemente. Sempre os de B. Verdad, amigo do A? A mí non eu non os collín. Eu non os collín. Sí. Eu non os collín ser rico. Eu non os collín ser rico. Por que me xulgades? O mellor era que logo aparecían pola porta en plan, hola, somos os de D, vimos a por sillas, ou algo así. Claro, porque eran clases era moi masificadas en comparativa con A, que tiñan uns privilexios de la hostia. E os outros grupos tamén. Que privilexios? Bueno, podían ir a outras excursións que non nos deixaban a nós. Perdóname. Claro, porque estaban en, non sei, en París. Os de A, de verdad, Bueno, sodes non sei outro unhas caso. desgraciadas, sinceramente. Eu non conozo a alguén de A que non sexa ruín, que non fora ruín. Por iso eu estou aquí. Ahora As excursións, Sí. as de A ao museo, as de B a Teixeiro. Home, quen non quería ir a Teixeiro? Así salimos humildes, tranquilos, porque sabemos o que é a vida, temos calle, non como a vos. E volvendo ás referencias anteriores, posiblemente os de A levábanos a mítica visita a USC, a UDC ou a Vigo, e os de B, C, D iban ao FP a ver se sacaba un grado eso de carpintería, chapipintura. Eu teño que dicir, esa. no meu Que caso, mentira. no noso CEIP e no noso IES, íamos todas as mismas. Non había... Era bromita. Ao mellor, quizás os que íamos a francés acabamos indo a París. Pode ser. Anda, a de B, a que falaba. Perdona, Estaba eso. pero é que eu fun por letras. Ti fuches por letras? No, pero foi a francés. Pois tú é tonto. Por que non fuches a París? É que falando de París que fui a É que París. el foi a París. Pois entonces. É que a ver, Pero estuvo en A. non entendo CIP da Arzúa. Non... Que pasa co Vai CIP por da libre, Arzúa? vai por libre. É dicir... Código postal 15.810 por... Hai que recordar que é Arzugrado. Sí, claro, de Arzúgar ahora mesmo non tan nada. Ahora é capitalismo puro e duro.
Este señor... Sí. Sí, como que señor? Este- Chavalito. Este chavalito, Que por favor. é a, Este chico é a bueno. China do queixo. Por favor. Estudou un A. Os de A falaban francés en biología. Porque teníamos bilingüe. Oh, mais la microbiota. La microbiota Oui. está moi rica. La microbiota. La E claro, célula. esta xente daba as materias normais. Este señor, En francés. Claro, este señor non sabe os números en galego, sabe os en francés. Fort, Un, deux, fort, trois. fort, más fort. Porque Fort. era bilingüe, era trilingüe, ou cuatrilingüe, porque tamén estudiaba en inglés. E galego, ah. En galego. E ibanse a París, e ibanse por aí. E o resto... Os de alemán tamén, O Esa resto- xente. Tiñades alemán. Sí, pero eses Pero estaban que tipo de mesturados. colegio E ibas? portugués tamén, Flipa. Vos Sí, sodes sí, sí. moi de capital, E despois, o resto estábamos ali a monte, nos soltaban ali de vez en cando e tal, pero esta xente estaba privilexiadísima. Por iso me sorprende moito que ti te veras francés e foras a París. Mire, perdona, pero nós fomos a París porque nos labramos esa excursión a París. Porque nós puxámonos a vender palomitas, tartas feitas polas nosas abuelas, filloas, nas feiras, para poder pagar unhas rifas e con esas rifas poder irnos, sabes? Pero en A quen estaba? En A, en B, esto no... A ver, vamos a ver. Vamos a aclarar aquí A unha ver, Vai cosa. para largo esto. Ponte espera, cómodo. espera aí, que a chica... Me pides de Para mala las hostia. rotatorias. Cantas clases había? Dúas. A e B, non había máis. Que iba a haber C? Eu non sei quen son os de C, non existen para mí. A millón Os de existen, pero ignorábadelos. Que somos unha vila, que éramos 30 por clase, me refiero. O sea, 30 por clase. A e B xuntos éramos 30, me refiero. Ora, coa natalidade, como está, a ver, a unha, ao mellor. No, hai bastante, hai bastante. Menos que antes, pero hai bastante. O que pasa é que nós, A e B, as actividades facíamolas todas xuntas. Excepto cousas así máis de ciencias ou de letras no IES, no CEIP, éramos todas xuntas. E non lles compensaba levar ningún minibús lle compensaba levar, porque éramos 15, íbamos Pero en dous había buses. xente de A que estudaba francés tamén. Mira, había xente de A que estudiaba como os de B. Pero os de B molábamos máis e punto. É trampa. Que non é trampa. Mirade, É trampa. no O IES único que vos diferenciaba era a letra da porta. Escoítame, Exacto. no IES, Era privilexio total. no IES, xa todo se xuntaba un pouco máis e non había nin loita de clases, nin loita de clase. Non había moita cousa, estábamos todos barullados, éramos unha atrapallada. Pero no CEIP sí que se notaba máis este cambio. Porque os de A, por exemplo, eran os privilexiados sempre. Eran como os que se creían listos, os que tiñan un mellor material, sabes? E os de B, pois ao mellor tiñamos unhas pinturas do bazar, pero éramos máis creativos. Ese é o punto. Non sei se me estou explicando. O sea, eran Non como... discordes, tío. Os de A eran unhos Échale. bulleros que flipas. Eran super bulleros. E eran como os primeiros que tiñan que ter dereito a ir ao patio. Sin embargo, os de B facíamos bulla porque nós tamén tiñamos dereito a ese patio. Es que, como somos de comunistas los Pero que de pasa, B? o timbre é distinto ou que? Atende, no. Din don, din, Pero por encima a que nós saia botábase vostea. nosa culpa. Eran os profes os que nos botaban a nosa culpa. Tiñamos manía. Pouco sí. Porque os de B van a perder. Tu puta madre. Van a perder. Les de A van a ganar. Les de B van a perder. Así, constantemente. Jesús, que... Con navallas no, chicos, con navallas no. Pero de verdad, Porque eras que os de Vale, A por favor. eran non eran pijos porque non había pijos nin pijas, pero se tuvera que decir así algo, nós serían os que votaban o PP. E os de B votábamos o bloque. B de bloque. Vexo, Que queredes É a que de vos diga? anarquía. Me refiero. A mí encanta porque isto é decir, non se conoce nin o C nin o D. É dicir, eso é o inframundo. Bueno, xa non vos digo El eu. iceberg de- Claro, Que ademais, estar en D eres a escoria da escoria. me imagino se a cousa iba para atrás, sí. Non sei, ao mellor os C eran os alternativos, vai te saber. E votaban a Ciudadanos, nadie sabe. Posible moitos de C seguramente votaran a Ciudadanos. Apóstome o que queras. No, estamos Só que facendo ti aquí estamos facendo aquí unha hipérbole, que eu teño moitas amigas e amigos que iban en A e que lles teño moito aprecio. E asco a vez, o É mellor. asco, A de asco. Pero os de B éramos brutais. Éramos guais, éramos os máis alternativos, máis tranquilos, peleones, éramos máis populacho, pueblo. Más... Sí, a ver, eu vexo así. B de vila. B de vila. Universidade. A mellor tiñamos menos media, pero... Polo que sea. Polo que sea, pero... A ver, no, tamén no. hai que decir que os de A sempre ya inflaron un poquito máis. Bueno, carallo, xa empezamos con esas movidas. A vos inflábamos as notas. No. Está comprobadísimo. No. Había xente de A,
Porque despois había Ti unhas falas de toda noitas... esa xente, pero non me incluyas a min, porque xa sabes perfectamente que eu fun aí obligado, que a min estas movidas me tiraba dun pé, que quería ir con colegas, que ao final ese séquito de xente de élite era algo que pasaba Pero completamente. a que ti recoñeces que eran de élite. Home, porque se iban con outro rollo porque era unha cousa distinta, somente por ser distinto xa te crees unha élite. Que non eran os máis listos, teño que dicir, Esa explicación gustoume. Pero teño que dicir que a diferencia entre A e B, É unha letra. espérateme, é unha letra e son un pai e unha nai. Normalmente unha nai que vai á AMPA. Porque as nais e pais da xente de A iba ás reunións da AMPA e protestaban moito e pedían titorías. Os que íamos en B, bueno, papá e mamá non viña moito polo cole. Non se Porque preocupaban estaban tanto. traballando no supermercado. Efectivamente, non había tanto tempo como para estar queixándose todo o rato. La. E ora co da Avalar acabouse eso. Acabouse. Eu quedei flipando cando vin o bicho ese do Avalar. O bicho. O bicho ese. Que tamén quedei flipando que a miña curmá máis nova acaba de cumplir 18 anos. Sí. E o mesmo día que fixo 18 anos, a seu pai, é dicir, ao meu tío, desapareciu en plan a ficha do Avalar. Ostra. É maior de idade. Xa Mima. o pai xa non pincha nin Ten corta. ela dereito a esa ficha, pero non seu pai. Parece perfecto. Quedei loquísimo. Moi ben. A mí non me pasou eso facendo FP. O sea, xa sendo maior de idade tiña que avisar a miña nai Que dis? de que aprobase das notas, en plan, era En unha cosa serio? loquísima, sí. Sería versión beta de Avalar, pero tiña que falar que miña nai, en plan, mía mamá que te chegou aí un SMS, tens que mandarmo porque así teño que activar Que forte. dende o navegador do móvil, do ordenador. Ata no FP estaba en A. É Mira, que me pero- parece Home, fuertísimo. FP non hai máis. Había os que se diferenciaban entre os que falsificaban a firma de seus pais e de súas nais e os que tiñan uns pais e unhas nais que lles firmaban a tempo as súas autorizacións. Pero despois estábamos os que chegábamos tarde. Mamá, firmei outro día unha autorización que se me olvidou de dar para unha excursión. E canto é a excursión? Pues Nada, 12 euros. a tontería esa de... A min pasábame. Eu era un neno moi bo, pero é verdad que mandábanme bastantes notificacións pa casa. Oxe, Carlos falou moito. Rollo dese pau. Pa que me das a Oxe, miña Carlos, notificación. oxe, Carlos estuvo tosindo toda a clase, non me deixou dar. Pero eso, pa que me das a miña notificación, non lle vai chegar a meus pais. Non lle vou a dar. Agora É dicir, xa chega o vai- WhatsApp. Vai a desaparecer. Está prohibido ahora. Ahora sí, menos mal tamén. Algo bo que fixo este goberno. E hai que yo reconocer que foi quitar as bebidas azucaradas estas, enerxéticas, os Monster, os Red Bulls, e o do WhatsApp. Como dixeches, un monstro. Mira, sei que Monster. non vai moito co que estamos falando, pero desde aquí quero mandar unha destas mensaxes que me gusta mandar a min. Procede. Vamos a ver. Sinceramente, a min pareceme excesivo que agora, por mor de telo WhatsApp, ti como empresario, decidas enviarme un mensaje ás 10:30 da noite para dicirme que se me cambia o horario de traballo para o día seguinte. Sinceramente, non temos ese grau de confianza. É dicir, mándame un mail, que volvan os mails. Eu son unha persona de mails. Está prohibido. Aperta forte como a Lidia Veiga. Punto. Saudiños. Está prohibido, non che poden mandar. No, diralo ti, pero a xente que a mí me manda WhatsApps, veña WhatsApps, non hai esa confianza. A xente que me coñece a mí, falando, deixamos xa o tema, eu non contesto. É dicir, a mí non me mandes WhatsApp, imagínate, un domingo A de menos que traballo. teñas un número de traballo, claro. Pero No, ainda así, ao tampouco. personal, ao traballo, por traballo tampouco. Eu Claro, traballo, meto en modo, é salir do traballo, meto en modo avión Que responsable. e non molestes. Ti ibas en A, Sí, home. eu iba en C, en D, no, iba en D. E aí aprendín os meus dereitos. En D de dereitos. En D de dereitos. Sí, de que non te pisen. Bueno, está moi ben o de A e o de B. Dios, como enganchamos, C, D, F, G, H, J, K. Pero despois hai outro temita, porque aquí tamén é diverso, A ver. que ciencias, letras, Sí. e pois a cousa rara, Un sándwich mixto. artes. Ah, é porque a mí me señalas. Porque é unha cousa rarísima. É dicir, que Rarísimo son o que outros fixeron campos. no meu IES, que de feito, cando nos demos conta non era o sea, non era legal. Tiñamos economía, e de repente tiñamos letras, pero íbamos por, o sea, latín, pero íbamos por letras, non íbamos por mixtas, unha cousa moi rara E aí. ti foches fixeron. artístico. Non. Ti crees que Arzúa, de verdad, Carliños, ti crees que Arzúa ten unha opción de mixto? O sea, de mixto, pertedes perdón. un autobús para vir a Santiago. Ai, sí.
Claro, daquelas iban os buses moi ben. Claro, conta, tamén, sí, Vale, sí, vale, sí. vale. Perdona, a facer o artístico iba quen podía. Eu No, as extraescolares na miña vida salían a facer unha extraescolar fora da rúa. refírome- Que ahora levase moito, tedes moita suerte, a xente que os pais vos levan a extraescolares a xogar ao fútbol a non sei donde, que vos traen e vos levan, e que vos Xa. levan a patinaxe a non sei donde. Tedes unha suerte, eu estaba encerrada en Arzúa, que, oye, de maravilla, que tiñamos moita cousa sempre, pero non todo o mellor ten unha da día de hoxe, que Non o digas moito, porque valoredes eso. se teño algún día fillos na miña vida, e ben, polo que se idea este programa, que saiban que eu non penso leválos a ningún lado. É dicir, Eso dilo agora. non penso levar, se están metidos nunha extraescolar ou nun couso deportivo tal, que poñan autobús. Eu non vou ir hasta, non sei, hasta Claro. Redondela Que vas mandar, a velo ali escoítame. xogar chovendo. No, pero xa falo de xente Bueno. que os leva a entrenar. Claro. Que os leva a entrenar. Adestrar, adestrar sola da casa. No, pero imagínate que, que a fichan para, imagínate, tu filla para ser porteira do Celta. Eso é. E teña que adestrarse. Do Celta. Bueno, Miña filla. é un Dos exemplo, por saltos amor de Dios. alevines, eu que sei. Do Celta non Pois vai do- ser. do Racing de Verín, eu que sei, como sexa o douche equipo. Fé, pode ser un artista co balón, pero po Celta non. Pois non sei, o mellor que sea unha O punto é que non vas mandar a chavala un martes aleatorio con 9 anos en bus sola a sabe Dios donde. Bueno, no. Con 9 anos. Chato, imagínate que queres ser xogadora de Quidditch. De E Quidditch. teñen que entrenar en Viveiro. Claro. En Viveiro. Por que non? Non en Hogwarts. É que, home, Bueno, Viveiro caille ben ter ali algo escondido, así máxico. A verdade, Unha cámara. ali no Vicedo e tal. sí, na antigua estación de tren. Pero Está levando- as nubes que hai ali na Gañedoira non son as de Hogwarts. Están tapando un castelo. Compro, fala aí coa... Pero levas, seguramente Está ben, sí. está ben, Se te está digo, ben. en plan, wow, que me accederon para ir a Quidditch, e dis, vai, veña, vou facer o esforzo. Busca, Porque serás por boa ali persona. Ten E familia, ten luchar polos familia seus sueños, polo amor de Dios. para quedar a dormir ali. Pero escoitade, vos que estudiastedes ciencias? Sí, E ti? No, ciencias no, día titulación. a ingeniería. No, pero digo, por que fuches por ciencias? Ciencias. E ti? Eu unha cousa mixta tamén. Eu estudaba bioloxía e latín a vez. Moi ben, moi interesante. Eu considerábame un plantón do meu instituto. Un plancton. Un plantón, un Aristóteles, gustábame un pouco a sabiduría. Ah, mira. Hasta que unha profesora dixome, Un filofósico. déxete de sabiduría e ponte a coller unha especialización para a selectividade. O que? Que te- Vou me meter a política. Vai te joder. que me vexo futuro en esto. Que eras dos que gerreaban na clase. No. Tipo, por las precarias. No. Sí. Sí, ¿no? Un pouco, tes pinta. Protesto. Ti non sei se te acordas que asaltamos ali no instituto fixérmonos coa bella sala da fotocopiadora e convertímolo no noso local É verdad. sindical. Esa sala é onde estaban as tizas, non? Onde había No, todos os recambios de tizas Había unha posibles. fotocopiadora bella. A Estaba punto. pechado. Sí, era como un cubículo aí, como fora unha pecera. abandonado. E fixémonos con el para ser o noso centro sindical do instituto e reivindicar todos os nosos E dereitos. funcionaba a fotocopiadora, o sea, podíades No. imprimir aínda que fora algún folleto. Non molestaba. Era para poñer pero, os cafés. Sí, pero puxémosle todo un montón de cartéis e tal. E despois dar a turra un pouco. Botei en contra da gratuidade dos libros, por exemplo, Ai, sí. Sí. Toma. porque fora cando cambiara o goberno, o bipartito marchara, Sí, e os pais estaban moi contentos de que se deixara de impoñer o galego no instituto. claro. E eu dixen, sí, estás contentos para tomar por culo a pagar os libros. Eu estudantado votou en contra da gratuidade. e dixeron os profesores, a ver, E os profesores, bueno, que facemos con Carlos? Esta é a pregunta. Unha asamblea só para saber que facemos con sí, Carlos. foi como, bueno, votar en contra os libros, non sei que, somos pais, non sei que. Bueno, votaste nas eleccións, agora habrá que apachungar, non? A pachungar. Sí, acabo de inventar. Que son de letras. Pois eu ojalá hubiera estudiado artístico. De feito, debería de haber a opción de que o bachiller artístico estivera un pouco máis descapitalizado. O sea, que non estuvera solo nas capitales, senón que se poidera estudiar un pouquiño máis en zonas rurales. Un pouquiño máis, creo, Pero hai moita xente da túa comarca que van a Santiago a estudar. Porque poden, Carliños. No autobús. Supoño, claro, Claro, no claro. autobús, ou porque súa nai ou seu pai os Traballan dan aquí acercado, ou algo. funcionario. Ou de Valdo Dubra, veñen tamén, que lles toca, Hostia, De Valdo Dubra, Cuidado. Trazo, tócalle. Vacha Trazo, pena. Trazo, tócalle. O instituto chegou moita xente. Teñen esa tiñamos asignatura, moita xente de Trazo, por É de arredores. Valdo Dubra. Sí, viñan, que foi unha gozada. Habría moito radio. Claro, eu cheguei do meu cole,
que era un concertado de monxas donde eu era o único galego falante e de repente entro no Xelmirezún, entra comigo unha horda de xente de Valdodubra e dixen, aquí todo o mundo fala galego, todo o mundo fala esta miña, todo o mundo Imos facer entende león. a miña fala. Quedei flipando. E acórdame, isto como anécdota, que supoño que José Ramón non escoitará o programa, pero conto a... Chegaron 2 persoas de Valdodubra. Creo que ti coñeces a unha delas. Era unha chica e este rapaz, non? Estábamos na clase e a rapaza, no primeiro día de clase, empezou a falar castelán. Sendo de Valdodubra de toda a vida e falando galego toda a vida. E escoitas este rapaz por detrás. Carallo, unha semana nacite e xa fala o castellano. Non volveu a falar castelán esa rapaz. Foi buenísimo. Así é como se facía Normalicemos facerlle bullying Sí, en Santa Comba era tamén o máis normal, a este tipo de xente. Pois sí, Porque canta xente sufreu bullying por abrir a boca en galego nas Sí, clases, totalmente. muchísima. A ver, Vamos a darlle a volta ao asunto. A ver que sucede. pero non Os facer- de A falaban máis en castellano que os de B. Aí deixo esta cuestión. Correcto. Isto é correcto. Eso, a verdad, como Sí. unha casa. Había unidades contadas, pero claro, o único que falaba era o de Santa Comba. Quen era o de Santa Comba? É quen ia ser o único. Quen? Como que se casou e tivo unha filla. É verdad. Non podedes dicir é verdad, nombres. claro, ele é de Santa Comba. F. Punto... Sí, é verdad. Non como Rajoy. a ti. Era para darlle pistas. A ver se pispa o rapaz. Verdad. De Santa Comba. Pero sí, pero non reivindicaba moito de ser de Santa Comba, tamén teño que dicir. Ai que non. Bueno, Hombre, públicamente tampouco no. va a andar No cunha grupo- bandeira aí por todos os días por casa. Eu sabes? andaba. Viva Santa Comba. É verdad. Es Pero que non sí, che sí. digo que a clase, o sea, ao final, os termos de clase de loita de clases xa van sendo A e B porque unha é de clase social alta e outra de clase social baixa. Porque nos ensinaron que A é antes que B. É sempre antes que B. Pero si damos la volta. E que pasa se son disléxica? No, eso nunca lo que... Non sei mellor dividir isto por colores ou algo. Ou por As clases, en plan, non sei. Ahora é Oite, así, é eso así. en infantil faise, Sí, sí. pero faise para facer subgrupos dentro da propia clase. No, pero no instituto tamén. Ai, que ben. No Xermirezún xa é por cores. Ai, que ben. Eu conozo por animais. En Arzúa, creo que en infantil, cando fundaron os obradoiros, eran como o grupo da tartaruga, o grupo de tal, A sabes? clase dos xirasois, das Oh, rosas. que bonito. Pero depois hai outra loita de clases que isto xa se... Ti estudaches, o teu é grau, ou é licenciatura, o que é? Foi licenciatura, ahora é grau. Pero é un grau. Sí. Entras dentro dun panorama universitario. Agora mesmo sí. E Cando ti- eu estudiei, non. E ti non tes eso. Teño, porque foi o mesmo tipo de Homologáchelo. estudio homologouse, Vale, logo efectivamente. podes entrar na conversación. Podo? Vale, Podo vale. falar? Xenial. Porque Wow. unha das cousas que me encanta é cando atopo alguén que non, por exemplo, eu que sei, a xente que estuda conservatorio. Sí. Non é grau, non é rollo universitario. Eu excluyo esas persoas por completo. Directamente non ni están má. na conversación. É dicir, se non eres universitario non podes falar. Pero unha das cousas que tamén se vivía no campus era a loita que había entre facultades. Ah, eu non é un Por exemplo, Como no meu- Estados Unidos ou das hermandades ou algo así. No, por exemplo, Ah, vale. As élites. campo das ciencias sociais. Ajá. Sí. Por exemplo, no meu caso, ciencias políticas. Os de dereito sempre se creíron mellores cos de políticas. Home, Por exemplo, moito náutico, home. moito chino, moita Sí. Harryhausen. moita cousa así, camisa, Por exemplo, moita ciencias. moito maletín de cuero, perdón. Ciencias. Os de física loitan cos de matemáticas. E cos da ETSE. Que son os da ETSE? Informática, non? Enxeñería informática. Sí. Tecnolóxica. Como é Enxeñería Técnico superior química de... Técnica... e informática. Sí. Ah, É a Escola Técnica Superior de Enxeñería. Sí, eso. amigo. E claro, entre eles loitan tamén. Claro. E iso tamén existe. Cada un defende o seu. Claro, sí, pero a morte, E aí é onde aparecen os estereotipos, porque de repente chegas á túa universidade e de repente relacionaste cun grupo de personas cas que te sientes como moi dentro dese nicho e empezas a vestir, a ser, a ter unha forma de creer os teus valores. Ollo, cuidado con estes momentos das vidas, porque ao mellor non sempre vas dar ao sitio que máis te representa, Nacen sabes? estereotipos Pasa. e tal. Sí. Non como, por exemplo, a xente de filosofía que fuma porros. Claro. É unha verdade como unha casa. A nos decíasenos Nos que nos historia. liábamos Historia. moito entre nós, porque como estudiábamos arte dramático, pois liábamos moito entre nós. Sí. É como Sí. funciona, en plan, para aprender hai que papar. Mentira, bueno, un pouco verdade, pero mentira. É verdade. Vives esa clase, Anda. papá. Eu non, en Anda xente concreto, desnuda eu non. tamén. No, no, por no, fías. no, no, Sorte. no, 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 no. Bueno, sí.
En serio. É que me imagino, que sei, interpretación 1, papar 2. No. Tercero, desnudarse No. públicamente. É que me montar un imagino así. espectáculo. No, hai profesoras e profesores un pouco tanto extraños en esa escola en concreto. Bueno, non vamos bueno, a entrar xa non en hablamos este disto, precal, no. non vamos a abrir este Ese precal ahora portal. mismo, non é o momento, pero sí que é certo que é o mítico dos estereotipos, non? Que ao final Teño que dicir que Brian Carson, xa empeza cos seus nombres raros en Xa, inglés, macho. o pai de Malcolm in the Middle, Sí. que tamén fixo Breaking Bad. El dedicouse a ser actor porque na carreira tiña que coller, o no instituto tiña que coller como optativas destas de artísticas e metiuse en teatro por meterse en alguna. E claro, na súa primeira clase tiña que morrear. Como clase. Sí, no rollo, pues era unha escena de bico. Deixame dudar de, Claro, de de que ser é profesor. esa clase de É o que teatro. conta el, Claro, Que claro. o grababa nunha cámara de vídeo. Non sei. Por Dios. É o que conta na Bueno. anécdota. É que despois de ver todo e ser que sendo el non papaba nunca, claro, en teatro as chicas lle daban bicos, Re Dios. dixo, eu xa quedo aquí. E se fixo actor. Me madriña. E aí tes. Que maneira de comezar, en plan, Sí. unha cousa así tan banal. Dixo, agraciado non son, pois vome para... Pero bueno, sí, vaya movida o das loitas de clases esta de facultades. Efectivamente. Non sei se viste Vos a quen máis odiabades? O sea, tiñades como alguén de algunha... sí, que dixedes vos, que mal me cae esta xente. Mediamente a miña propia clase, porque non me sentía identificado. Ah, sí, Hostia. toma, eres un DB que debería... O sea, que te tocou Un estar en DA. A. No, non son un DA que quería estar en B. Acabamos de decir lo mismo. Pois un pouco así. Es un deber que obligaron a estar en A. Medianamente. Eso é, mira. Eras Porque a oveña vendo ya de- negra dos DA. Claro que me sentía xa como comprometido de en plan, tiña que sacar boas notas porque os restos sacaban boas notas, entón tiña que formar parte dese clúster. En D pasaría lo genial. Teño que dicir. Máis relax. Sí. Con outro rollo, ao final cos que me levaban, ao final no recreo era máis que a xente de B. Claro. Un D. C. Un D. Bueno, sí, acabando co paso dos anos porque todos evolucionaron así. É que agora estou pensando unha cousa. A A ver. quen non lle gustou alguén da outra clase e tuvo un drama grande porque o único momento que tiña para ver esa persoa eran os recreos. E Bueno, era en de oti- outra clase, en non había optativas maneira ou de... algo. Bueno, vale, a mellor podía non coincidir. No CEIP non Tú tiñamos moita pensando. optativa xuntas, Eran todas separadas. Non tiñamos nada conxunto. A ver, No non. IE sí, cando estabas no instituto sí, A ti pero gustaba alguén de clase? No instituto ou no cole? No instituto. Sí, houve algunha, obviamente. Ah, sí? que estaba en clase. É que ese momento do día, o sea, do ano siguiente, cando repartían outra vez as clases, te dicindo, por favor, que me toque na clase desta persona, por favor, que me toque na clase no. desta persona, por favor. Toma. Nunca pensei nesas cousas. No. Neso tanto non. Buah, eu sí, en plan de que me chiflara moitísimo alguén e en plan, por favor, que me toque. A mí que me toca cos amigos, eso sí. Claro, bueno, pero eso xa Claro, evidentemente un pouco, está pero- claro, pero o gusanillo daba cho o mellor que de repente, pois eu acórdome dun chaval que me gustaba moito que era de A, era de A. Lo admito. Era o carpinteiro, verdad? No, pero era o amigo do carpinteiro, de feito. E eu sempre dicía, por favor, que me toquen, por favor. E nunca nos tocou. Xuntas, nunca. Foi o destino. Nunca. Que vos Pero separou. cal era o criterio para... é que- Acabamos papando igual, Ah, Atopouse bueno. un momento perfectamente, Ah, había Pois xa un está. partido tonto de Había fútbol feeling. que ibas ver un non sei que, un non sei cuánto. Detrás das gradas. E A e B de repente convertíronse En Aves. en A. Quen che molaba a ti? Home, había un... Depende de que épocas. En segundo, de Bach. The back. Bach. Está Ai, sí. pensando. Pero iso Di contarei. iniciales. Uf, é que iso está relativamente cerca, non fai me 10 acordo anos. os diso. apelidos. É que dixo, ui, sí. Como, uf. Gustabache moito. A ver, eran épocas que vas evolucionando, vas coñecendo, tamén Creo era que Mítico sí. Parguela, en plan timidillo, claro, primeira rapaza que me Claro. te fala, pois Putada tamén... enamorarse en segundo de bachiller, porque non vades facer a mesma carreira, non vades facer No, o mismo no, FP, no, no. as Ah, vosas no, no, vidas segundo- vanse... Nunca vayades á universidade con parella. Eso é un... Está condenada. Ou ir de Erasmus con parella. Que fas? Eso es peor, esa idea de bombero terrible. No. Pero, lime iniciais. No, que non me acordo. Non podedes facer isto en directo. É aburrido, É que non me nadie acordo, sabe... non me acordo os apelidos. Carlos está Ah, que vas escribindo poñer ti? no que ven sendo a libreta de Xavi No, unhas iniciales. no. No. No, que va? Que eu desde aquí non leo. RS.
RS. Non digas nombres, non digas nombres, vale. Non digas nombres. No. Quen? Xa está. Quen? Ai, Era de Alemania. no. Pois non sei, Bueno, era guapiña esa, pero tampouco me gustaba. Tiño unha curiosidade agora enorme por saber quen lle molaba, Ti, Carlos, eres unha cotilla de moito cuidado. Sí, eu era o que se sentaba coas chicas a falar. Como Óscar tamén. Estábamos ali cotilleando a muerte. Facendo a puti vuelta. Sí, facendo a vuelta, falando así da peña e tal. Nós non comíamos un rosco, hai que dicilo. Pero sabíamos todos os roscos que había no instituto, sabíamoslos nós. Mira, pero vou dicir unha cousa, non sei se a vos pasaba, que de repente había un lugar de convivencia entre A, B, no vosso caso C, D, que era cando o mellor se iba de excursión a algún sitio con todo o mundo e aparecía outro cole. Ese momento era como tirurirurú, tin don don. Non nos sentíades así? Era como un rollo de aquí estamos, os do CI Parzúa. Algún problema, Fontes do Sar? E iso nos pasara, que houve unha vez que fixemos unha liga de deportes, non sei, víamos varias clases contra outros institutos. Claro, de repente non Foi unha eres cousa A moi ou eres rara. B, eres Arzúa 15.810. Representando. ¿sabes? Representando. Efectivamente. Eso pasou en selectividade. Ver outra xente de institutos, pois home, claro. Sí, que loitábamos con... Menos porque mal. Depois no xornal poñían que instituto fora o que mellor nota sacara. Qué Sí. mal. Esas cousas, tío, de verdad. E xuraría que nós fomos na nosa promoción o primeiro, Por mí non foi, Por Xa diante digo eu. do Rosalía. E acórdome Xa o confirmo. Bueno, para a xente que é de Compostela estás enterando das cousas, pero hai un E por ti instituto... tampouco, creo, Hai un instituto... Que de media que fuches casi igual que a mí ou peor. Moi mal, porque non estudamos nada. Home. Pero, Hai que admitir. para centrar a xente, en Santiago hai varios institutos. Sí. E hai un instituto público que, polo que sexa, parece pijo. E é como se fose privado. Podes dicir nombres, Que se chama UIE Rosalía de Castro. Moi ben. Está na zona bella. Ajá. E van todos os pijos. É dicir, o Rosalía, para que me entendades, é como se xuntaran a todos os de A nun mesmo instituto. Virgen Santa. Aí que- está Sí, eso todo que A. me parece que- Está todo A. É dicir, é o A da cidade. É dicir, se van, verdad? Se van pola rúa, van coa cabeza moi alta. E Claro. salen do instituto coa cabeza moi alta, sabes? Claro. Para ser un instituto público, Pero estamos é falando público, de é que... Público pero nin concertado ni nada, Estamos falando de que o tipo de jauría que podemos atopar en este lugar ven sendo peor que a de La Salle. Duras É declaraciones. que son público, é público. Bueno, É dicir, La peor Salle- sería si fuera público e fuera, La sabes? Salle xa non entra. Non pa min. entra. É concertado. Punto e Claro, aparte. Para mí La Salle xa Xa non é cambia outro non é da de liga. outra Claro. sección. Igual co Peleteiro, xa non é da liga. É outra Claro. categoría. Pero eles son públicos e acórdome, bueno, todos os institutos públicos Bueno, cando facíamos Rosalía. botellón se veía como outro rollo, tamén outra vibe de toda Sí, esa sí, xente. había choques aí e tal. E acórdome que unha vez fóramos a reventar unha obra de teatro. Non me entendo a motivación. Pero de vos, ir. é xusto ides ao donde non fai falta ir. Sí, a Pa verdad unha que... vez que se fai unha obra de teatro nun colegio e de reventar a puta obra de teatro. Non sei. No, pero era unha obra de esa xente. Deles. É No, pero igual, é Sí, teatro. a verdad, non sei por que fomos. E a verdad, non se nos perdía nada ali. Pero eran os de Rosalía de Castro. Había que facelles algo. Mando mensaje desde aquí, por favor, vos lo pido. Sí, Facede sí. teatro nos coles, nos IES. O teatro é necesario, justo é necesario para vivir e E para se aprender a podedes- convivir. E se podedes ir reventade obras de teatro, outros institutos, Non con fraternidade. fagades Eu así. tiño unha pregunta. Por que mirastes pa min como se eu fora vosso pai, vosa nai? Por De, oh, profe, berralle. A quen, a quen? Vos los dous mirastes pa min como, Martín, que? Di algo. A quen, a quen? Non sei, por facer... Por... Vos los dous mirando pa min como, Martín, di algo. Estábamos buscando a aprobación de xente máis madura. Liade vos a pero hostias. mira, buscaba sitios de confraternidade entre diferentes clases e institutos. Sí. Canta xente te papaches ti do Rosalía? Non fagas... Este silencio acaba de Hombre, non o sei, delatarte, Xavi. pero- Varias.
Varias. Aí está con fraternidade. Eu non sei onde se acaba delo tempo, porque eu non tiña tempo. Eu non tiña tempo nunha excursión para poñerme a papar con un do outro lado. Na rúa. Ah, claro, Claro, porque que vos excursión, conviviades non, nun mesmo espacio, pero os de Claro. Arzú e os de Arga, que eran os que nos Claro. quedaban máis cerca, había 45 minutos de Acabo bus. de Non sei se me imaginar explico. a cabeza de Lidia Sabes? con Santiago dividido por líneas e os do Xelmires non podían pasar por onde estaban. O muro de Berlín. Claro, líneas, en plan, non pases, é a nosa zona. sabes? Como no GTA, que iban aí con este é meu barrio. Como en Palestina, co Sí. checkpoint dos... Literal. Que tu veras que ir onde ao teu amigo a decirlle, teño unha mala noticia, estou me liando cun DA. Sabes? Ou estou me liando cun bueno, Rosalía. Teño que decir que para un DB era un ascenso social. Bueno. Era un E ascenso. pa un DA sería un ascenso intelectual. Sí, porque eu Aí o acórdome deixo. que as rapatas que iban eran como as animadoras, sabes? Que non había animadoras. Ah, Pero sí. ao final iban con repetidores. É verdad, non iban cos da súa promoción, iban cos grandes, é verdad, Sí, os macarrillas, era Os o macarrillas. contraste de plan ese As rollo. DB xogábamos aos Made Blades. Que eso? Levábamos uns bons trompos. A tope. Frunfán. Sabes? Por eso nos Poucas caía mulleras, as... Por eso caía guai. Ves? As compas da túa clase. Sí, es que... Porque eran guais, non eran as flipadas de aquas que aspirabas a algo. Eso é verdad. Vai nos caer unha de hate Sí. por este programa. Pero bueno, eu creo que nos Bendito escoitan... Bueno, pero sea- por lo menos non houve preguntas de Carlos, iso tamén é importante. Eu creo que todos os Bueno, mequemeques que nos ahora escoitan son de comentando B. vos- totalmente. Eso xa para empezar, o sea, todos os ointes son de B. Que fas? Por que ris tanto? Que? Non. Baixou o Se volumen. me escoita, claro, vale. Non sei por qué. Escoite preguntas e tomei medidas. Non hai preguntas. Pois nada, é que xa nos pasamos ao mellor 5 ou 10 minutos. 6 minutos. 6 minutos nos indican desde aquí. Pois nada, É que non pos a mequemeques. canción agora. Non sei que pasou, prediches a licencia da melodía da canción. do tema. Realmente estaba a conversación tan interesante que lle baixei o volumen. A ver, Sí, sí, que sí, é sí, interesante. Pero pon, Era, é que cortaba o rollo. Se non escoitei a semana pasada, é que agora que escoitala, agora. Chili, pu, apú. Los Ah, de chili, A van a ganar, chili, chili, los de chili, B van a perder. Hay que cambiarlo. Los de C, A chili. no sé qué hacen, pero hacen algo. Cosas. Jaja. Hai que cambiar, hai que buscar algo que os debe. Pues Ni a liar, cambiábamoslo. ni a liber, Os ni de a A van a liber. perder e os de B van a ganar. Rimaba exactamente igual, pero tiña máis sentido. E ganábamos. O Brilé, nadie nos ganaba. Brilé! Home. É o mellor que había. O Brilé nadie nos ganaba. De feito, éramos os primeiros en entrar no caixón das pelotas e coller a mellor pelota. Que en inglés mola máis. Balón prisioneiro. Tamén é verdad. Eso sona máis bélico. Duro. Pois nada, Guerra de clases, loita de clases. Un Bueno. balón prisionero entre os de A e os de B. No, podemos facer en algún momento Non me tentes. un campeonato de Ti balón queres prisionero virar a xente. entre os de A e os de B, entre os nosos mequemeques de A e os nosos mequemeques de B, e Ti facer crees un campeonato. Que haberá xente. Cuidado, Haberá xente que se apuntaría. Preguntámoslle a esta xente que nos está Eu escoitando. podo conseguir un campo. É un balón, Podo conseguir un can. Un campo é un balón de espuma. un balón medicinal. Un balón de espuma ¡Toma! Na cabeza na cabeza no. un balón de espuma roído no Sí, que poida cun xa huequito. insertar Enganchar ben dedos. os dedos e poder lanzalo Por con profesionalidade. Estás me dicindo isto? sí. Só nos faltades vos. Fora coñas, se hai E xente... vibrarase ese día quen vai ser mellor, Sí. si os de A ou os de B. Se hai xente realmente que se apunte, abro se queredes un Google Forms. Sube isto a Insta Stories, este Instagram. Sí, pero abro Google Totori. Forms e que a xente se apunte. E poño unha data. Se nesa data se consiguen, imagínate, 10 e 10, é dicir, 20 persoas, Hai que mirar que non máis coincida con nós, moita festa, moita verbena, moita romería. Sí, sí, Isto sí. estás empezando a complicar. porque Canto máis tarde, peor. ti eras de... De B. Pero que en trazo non había esa selección que facedes vos. Era de A a M pa A, de N pa Z pa B. Non había talento onde... Ainda carai. así coincidía o estereotipo. Ves? Ti eras Xa solo de... por de- unha letra, tío, Mierda, é unha necesitamos cousa. salgan de A, porque xa somos 3 persoas para o equipo de B, Bueno. a xogar. Ti estás solísimo. Xa que eu son un de A en todo. E aínda Primaria así, e secundaria. aínda así ganaríasnos. Sí.
Porque eres de esos. Eu pero no vamos brilei a unha gañar. vez, loitei contra 15 personas eu solo, gañei. E gañaches? Sí, sí. Derrotaches a 15. Loquísimo, Ves? Por ser de A. Como boa persoa de A, é un flipao. Efectivamente, entra dentro dos Efectivamente. patróns, chicos. Pues nada, despedímonos. Sí, sí. Espero ter a voz mellor, porque ahora mismo estábame escoitando. Levas 2 semanas Levo de 2 moito semanas cuidado, Jodido. estábame escoitando e decía que parezo ahora mismo, ¿cómo se chamaba este señor? Que non me sale un nombre. Pemán. Steve No, Hawking. parezo Ábalos declarando no tengo nada, ni a Ay, qué nadie, asco. estoy sol. Ábalos era de A. Ábalos a mellor era de CD, en plan corrupto. Pues nada, Disidente. moitas grazas a moitas grazas a B. De nada, home. Moitas grazas a Trazo. Moitas grazas a todas e a todos vos por seguirnos unha semana máis. Así que nada, que sexades moi felices. Mua.